Incluídas xa nos orzamentos do ano que ven, e despois de adquirir os correspondentes compromisos cos residentes destes dous barrios, San Lázaro e Labarta, hoxe en día dúas das zonas con maior concentración de veciños. Noieses independentes agrupados deu a coñecer varias das obras que se executarán en 2018. Entre outras actuacións, en San Lázaro está prevista a instalación da cuberta a unha das partes da ponte, a reforma da Praza das Américas e a mellora da rúa Xoaquín Agra Cadarso e Xosefa Romero Liñares. É sobre todo unha parte fundamental tamén que, bueno, pois hai que ver unha parte importante de empresarios que hai nese malecón de San Lázaro, que este paseo xa feito fai moitos anos, pois creo que necesita unha pequena mellora, sobre todo na iluminación, non? Creemos que esa parte de San Lázaro necesita, ahora mesmo nunha zona moi concentrada pequena, hai moitos empresarios, algúns que se instalaron ainda fai pouco, e creemos que esa iluminación hai que mellorala, non? Falábamos desto ademais porque vais iniciar as obras de República Argentina, onde se van a facer as aceras novas, que, bueno, pois vais un pouco respetar todas esas zonas para paso de xente con discapacidade, se vai intentar mellorar en ese sentido. Creemos que con estas inversións San Lázaro pódese facer un pouquiño unha zona residencial importante, máis atractiva para poder vivir, e que podamos mellorar cousas que están solicitando os propios veciños, non? En canto á zona de Labarta, á espera da apertura da rúa que uniría Antón a Vilés de Talamancos con Mercadona, desenvolveríase a tan ansiada área deportiva. Hai carencias que todo o mundo nos está pedindo, sobre todo xente xoven, pistas de skate, facer un parque infantil para nenos menores de 3 anos, pistas de 3x3 para que pois, non estén xogando na Alameda. De feito, xa houve unha boa experiencia ca que se puxo na Alameda solo no verán. Creemos que esa parte pois é importante. Estamos falando de unha inversión moi pequena que rondaría máis ou menos os 200.000 euros, e que creo que esa primeira fase se podría acometer. A finalización do proxecto do Portas ao Mar, a construción do paseo marítimo do Campo de Noia ao Peirao do Marqués, a espera do seu inicio por costas do Estado, ou a erradicación dos numerosos puntos de vertido existentes ao longo do municipio serían tamén algunhas das súas principais prioridades de cara ao próximo ano.